Nunha contorna extraordinaria, na praia fluvial de San Clodio, Ribas de Sil amosou os mellores froitos que producen estas terras na festa da cereixa, do viño e do aceite. Unha cita emblemática que une a calidade destes produtos autóctonos que maduran grazas a un microclima privilexiado, paisaxe e cultura. O valor da vida no rural galego, das súas tradicións, dos produtos e dos produtores locais foi enxalzado polo presidente da Deputación pregoeiro desta 21ª edición da festa. Unha celebración que é a expresión dunha identidade que medrou a beira do Sil e dunha tradición que enche de sabor a nosa mesa e de sentido a nosa vida, afirmou José Tomé, a carón do alcalde de Ribas de Sil, Roberto Castro. Esta festa é tamén a proba de que o rural galego está vivo, non como un xesto simbólico, senón como unha expresión real do noso compromiso. O presidente lembrou tamén o seu vencello coa Ribeira Sacra e o compromiso da Deputación de Lugo con toda a comarca, en especial co Concello de Ribas de Sil, que achega 9.000 euros para a celebración da festa. A mostra, dedicada nos seus inicios tan só a cereixa, co paso dos anos estendeu a súa homenaxe os viños e o aceite moi valorados dentro e fora de Galicia que atraen a centos de persoas cada ano a San Clodio. Coincidindo co inicio dos 2 días de festa, o Concello de Ribas de Sil abriu as portas do Xeocamping Montañas do Courel a veciñanza para dar a coñecer as novas instalacións. A xornada asistiu a deputada de Turismo. Pilar García Porto destacou o impacto dinamizador deste proxecto, exemplo de turismo sostible non masificado que pon en valor o territorio. A institución provincial aportou 150.000 euros á nova infraestructura a través do Plan Deputación. O Xeocamping ten capacidade para aloxar a unhas 100 persoas, dispón de 14 parcelas de acampada, 8 bungalows, edificios de usos múltiples de aseo, lavandería, barbacoa e piscina.